Ola a todas, ola a todos. Benvidas e benvidos a este mini episodio, porque deime conta de que me trabuquei cando fixen as tiradas polos trillizos. Trillizos? Aínda me costa, entender que tivéramos trillizos. Entón, pois, a primeira tirada, que foi a de Alba H, pois saleu que falecía. E só sobreviven Aldán e Alexandre. Entón, pois, claro, pero agora mesmo non se pode. Claro, pois vou xogar o día de hoxe, o sea, sería desde agora ata domingo, máis ou menos a esta hora, que será cando teñan que medrar, porque nesta etapa de recién nacidos están un día solo. Entón, pois, imos xogar esta etapa e despois, ten que morrer. Por desgracia, a pequena Alba, que faime gracia porque primeiro empezamos sendo todo mulleres e agora son todo homes. Enfadada, hermano ou hermana no deseado, por conocer a un novo hermano ou hermana. Adelaida acaba de conocer a un hermano ou hermana, que non quería tener. Pois mira, ahora papi vouche facer un pouquiño de caso, veña. Decir que todo irá bien. Más opciones. Y vas a... ¿No se puede jugar? Ou enseñarlle algo? Pois veña, enseñarlle algo. E ti? Creo que xa vou poñer estas camas arriba. Deberíamos poñer aquí unhas vallas ou algo, porque isto non é moi apropiado para nenos. Facemos así. Eu non sei se comprar xa, mira, outra destas así, porque xa nos quedan compradas. E se poñemos isto aquí así? A ver, como ocuparía menos? Si, a ver, é que despois van ter que estar aquí así. E se poño unha litera? Porque litera había, non? A ver, facemos así. A ver. Así pegadiña á parede. Porque sería Adrián e Adelaida, Breo, dous máis. A ver, entón... E se collo dúas literas? Non sei. Por hora queda así. Pois teño que comprar cunas destas. Mira, xa as vou comprar agora porque... dúas solo.
Bueno, pero queda así. E xa queda comprada. E xa poño aquí. Vale, si, despois poño aí a outra tamén. Vale. Bueno, pois estamos ao día seguinte. Estamos en primavera, primeiro día de primavera. Mañán comeza o novo ano. Por certo, non sei se o dixo no anterior capítulo, pero comprei unhas galiñas porque senón, bueno, xa supoño que veríades. Bueno, houbo moita morte. E nada, e tamén nos morreu a vaca. E quero ver se podo comprar. Non podo comprar unha vaca. Bueno, a ver como vai o rollo. A ver, vamos facer así, veña, vendemos. Establo. A ver, hai que facer o truquito este. Vale, a ver se así podemos comprar unha vaca. A ver. Quero comprar unha vaca. Entón, que pasa porque se está glitcheado isto, a ver se aquí me deixa. Isto que é? Bueno, pois mira, se non se pode ter unha vaca, vou vender isto e me quedo con os dineros, basicamente. Non é por nada, pero porque aquí non me deixa facer nada, non? E se poño xa esta cama arriba? Porque poden estar en plan... sí. Eclosionable, mira, eso está estupendo. Porque así podémolo incubar no galiñeiro. Pois imos facer, entón... Bueno, ela xa sabemos que morre, Alba, porque me equivocarei coa outra tirada. Pero falta, temos que tirar agora por Alexandre e por Aldán a ver se pasan a seguinte etapa vital. Entón ela vou contar como que faleceu xa no parto, vale? Cando poña no meu árbol xenealóxico, que xa está linkeado no anterior vídeo, pois claro, pois eso, era xa como que non sobreviveu ao parto. Entón, veña, imos alá, se sacan un 12, un 16, un 18 ou un 20, pois falece. Entón, a ver. Ben, non? Si, 12, 16, 18, 20. Vale. Vale. Bueno. Pois, perfecto, ambos sobreviven. Pois estos dos nenos sobreviven. Entón, vale, pois ímolos cambiar de etapa, pero, bueno, que estén mellor. Imos alá. Nada, vale. A ver, Aldán. Ala. Intenso. Emociones a flor de piel. Resulta fácil entretenerlos, pero también cuesta más tranquilizarlos cuando están de mal humor. Venga, va. A ver, Alexandre. Inquietos. Bebés siempre en acción, jugando y moviéndose. Suelen tener problemas para dormirse o para prestar atención durante periodos de tiempo prolongados.
Vale, entón agora toca, por desgracia, dicirlle adiós á nosa pequena Alba. E claro, como non hai bueno, morte en el parto, pues bueno, pues mira, agotamiento porque nacer é complicado, sabes, como bebé ter que atravesar por aí e todo mentres che empuxan, pois non debe ser moi agradable. Pois veña, va. Hola, onde está Alba? Esfumouse. Alba, bueno, aparece aquí, pero eu quería un... Bueno, e aquí podemos gravar epitafio. Porque están postos todos, Ana, Abel, Aurora, Alberto... Tendo en conta bueno, pois que faleceu no parto, eu puxenlle nombre, pero bueno, realmente xa dudo que se molestaran en poñerlle nombre, pero bueno, pois imos marcar os cumpleanos destos dous nenos, de Alexandre e de Aldán, que son en... bueno, hoxe despois empeza o seguinte ano, vale, que vai ser 1, 2, 3, 4, 5, vale. Poñemos aquí, como son mellizos, pois é xeñal. Nada, pois xa deixamos aquí este capítulo e para o seguinte xa volverei pois con este cambio de look. Xa teremos o cambio de look dos pequeñajos. Está aquí o espírito de Alberto con un mon. Bueno, nada, que nos vemos para o seguinte. Chao.